Bueno, significa moitísimo, creo que estar aquí na casa e no clube de sempre, de aquí, de onde somos, penso que é para estar moi orgulloso, tanto eu como toda a miña familia. Espero que sexan moitos anos máis e bueno, super contento, disfrutando do momento. Bueno, é algo co que soñas dende que eres pequeno e cando chegas aquí é como que cumples un sono, no? de xogar no Celta e hoxe é un día especial porque como que consolidas todo ese traballo de seguir formando parte deste clube, deste equipo e bueno, é algo que, como che digo, creo que recordarei toda a vida. É un placer para min poder xogar en Balaídos na miña casa, na miña terra, rodeado dos meus e bueno, tratar de facer as cousas o mellor posible para que veñan os maiores éxitos posibles. Ilusionados, con ganas de demostrar todo o que somos como equipo, de tratar de dar o mellor de cada un e bueno, de ir a gañar o partido como saímos a gañar todos, con moitas ganas e ilusión. Bueno, seguir medrando, creo que ainda teño moitas cousas que mellorar, que tratar de pulir, de aprender, de crecer, ilusionado por seguir crecendo, por seguir aquí, por seguir, como che digo, na miña casa e despois a nivel colectivo tratar de conseguir as máximas vitorias posible porque así estaremos máis preto de conseguir os nosos obxectivos. Agradecemento por todo o que fan por nós, por estar sempre apoiando, que para nós son un pilar fundamental nos nosos partidos, en todos, tanto fora como en Balaídos, que sigan así, que nós estamos moi orgullosos deles e que sigan porque son algo moi importante para nós e axúdanos moito.